Pois todo preparado para comezar ese minuto final. Xa temos a Pablo nese quinto chanzo disposto a pelexar polo bote. E se vos tamén queredes saber o que é vivir a experiencia aquí en vivo e en directo de xogar o Atrápame, xa sabedes, 618-388-087. Agardamos polas vosas mensaxes e a ver se poñemos día e hora. E igual acabades como Pablo loitando hoxe por un bote de 26.000 euros. Pablo, case nada, Eso, moita diablura se pode facer en Porto con eso, Ides 4, non? Sí, bueno, pero... No, bueno, 5 en total. Comigo 5. Sodes 5. Oye, pois o 5 aquí é un número importante porque vas a enfrontar a 5 preguntas, como sabes, e cada unha ten unha recompensa de 100 euros. Se Pablo é quen de facer o pleno, levará o bote. Pero as categorías de hoxe, cales son? Ímolas ver. Mitoloxía, poesía, barcos, aventuras e música. Temos 60 segundos por diante para acertar estas 5 preguntas. Preparado? Vale. Pois veña, por 26.000 euros... Tempo, mitoloxía. Na mitoloxía grega, quen foi condenado eternamente a empurrar unha roca ata o cumio dunha montaña? Zeus. Non é correcto. Poesía, de que escritor galego é a obra poética Longa noite de pedra? Celso Emilio Ferreiro. É correcto. Barcos, barco que transportou os peregrinos dende Inglaterra ata América en 1620. Vou decir Marexeo, pero non... Paramos o tempo. Paramos o tempo a falta de 36 segundos. Xa conseguimos unha das 3 respostas correctas. Moi ben, ese Celso Emilio Ferreiro escribiu esa obra mítica da nosa literatura, Longa noite de pedra. Quédanos na de mitoloxía pensar en quen foi condeado eternamente a empurrar esa roca ata o cumio dunha montaña e veremos en barcos se o Marexeo transportou peregrinos de Inglaterra ata América, pois a mediados aí do século XVII. Tes máis de medio minuto por diante e nos quedan 2 categorías por descubrir. Fai bo uso deles. Continuamos, Pablo? Vale. Pois veña, ben atento. E tempo, non é correcto. Aventuras, con que nativa americana está relacionada o explorador John Smith? Con... J.K. Rowling. Non é correcto. Música, que cantante italiano colaborou con Ana Mena en A un paso de la luna? Paso. Paramos o tempo. Paramos a falta de 19 segundos. E temos que darlle unha voltiña a unhas categorías aí para a segunda volta. Recórdoche, en aventuras buscamos unha nativa americana relacionada co explorador John Smith. Esta última de música, queremos saber que cantante italiano colaborou con Ana Mena nese A un paso de la luna. Séguenos quedando de barcos. Buscamos un barco que transportou os peregrinos no século XVII dende Inglaterra ata América. E a próxima pregunta que che faría vai ser a de mitoloxía. Quen foi condeado eternamente a empurrar unha roca ata o cumio dunha montaña? 19 segundos che restan. Preparado, Pablo? Pois veña, concentración e tempo. Mitoloxía. Aquiles. Non é correcto. Barcos. Gran Armada. Non é correcto. Aventuras. Paso. Música. Paso. Volvemos a mitoloxía. Herodes. Non é correcto. Barcos. Nueva Colonia. Non é correcto. Aventuras. Ai, ata aquí este minuto final para Pablo, para o noso amigo de Lugo. Conseguiu un acerto. Vou dicir as que che restaron. En mitoloxía buscábamos o mito de Sísifo, que era condeado a levar esa rocha que logo sempre lle caía, volver a subir, e volver a baixar, volver a subir. En barcos era o Mayflower, o que transportou eses peregrinos de Inglaterra a América en 1620. En aventuras buscábamos unha película que estou seguro que viches de Disney, Pocahontas, que era protagonista da película. Aí estaba o explorador John Smith. E en música foi Rocco Hunt, quen colaborou con Ana Mena en ese A un paso de la luna. Inda así, ese acerto, por suposto, ten premio 100 euriños que van para Lugo con Pablo. Parabéns, ben xogado. E tranquilo que no próximo programa teremos máis oportunidades de levar o bote e con máis cartos. 26.300 euros que habrá en xogo. Gracias por estar aí. Vémonos. Ata a festa.